Saudos, ¿cómo están? Facilita el aparcamiento, evita el tráfico que supón que os conductores deamos miles de voltas ata topar onde deixa o coche. É o objetivo do proxecto piloto que ten pensado poñer en marcha o Concello. Trátase dun sistema semellante ao que se utiliza nos parkings, que informaría dos sitios libres para estacionar que hai en cada rúa. O máis probable é que a proba se realice na avenida de Ferrol, unha vez chegue ali a zona hora. Quen non se desesperou algunha vez dando miles e miles de voltas para aparcar, evítalo é o obxectivo do novidoso sistema que quere poñer en marcha o goberno local, semellante ao que xa funciona na práctica totalidade dos aparcamentos soterrados. Trataríase de instalar unha pantalla ao comezo de cada rúa na que se informara de se nela hai algún sitio libre para estacionar. O sistema, explica o concelleiro de Mobilidade, botaría man dos modernos parquímetros que se van a instalar en setembro. Ter o ben mediante unha aplicación móvil ou mediante un panel informativo saber nesa calle cantas plazas están valeiras nese momento, igual evitamos un tráfico parásito na cidade. Os parquímetros que se van poñer, como ahora basámonos todos en, digamos, o que temos son base de datos de aparcamento, como hai que introducir a matrícula, pois o mismo poste pode estadísticamente saber cantos coches van salir e van entrar e facer unha estimación incluso das plazas que quedan valeira na súa área de influencia. A intención do goberno local é facer unha proba piloto deste sistema, previsiblemente na avenida de Ferrol, onde está previsto extender a zona azul. O marxe deste asunto, Albino Vázquez Aldrei felicitouse hoxe pola aposta que vende facer a Xunta polos aparcadoiros de borde. Para que realmente sexan útiles no caso de Santiago, explicou o edil, o Concello vai reforzar a vixilancia nas zonas de aparcamento para residentes e nas da hora. Esta xente que ven co seu vehículo aparca nunha zona azul todo o día botando monedas, porque ven a facer unha relación laboral seguramente a cidade, pois o lógico é que non utilice un aparcamento que está destinado a unha zona comercial. Entón, o lógico é que este señor ou este ciudadano se vaya a un aparcamento de borde. Aqueles señores que utilizan un aparcamento de zonas verdes neste momento de unha maneira irregular, pois se hai un control sobre o aparcamento, o lógico é que estes ciudadanos pois, se vaya a un aparcamento de borde. O Concello tamén vai mellorar o servizo de autobuses aos aparcadoiros de borde. No caso do de Santa Marta, estúdase a prolongación da liña 1 e no caso de San Lázaro mellorarase a liña 6. Ademais, a Xunta está a negociar con Adif para que os buses poidan entrar na estación do ferrocarril. En todo caso, Albino Vázquez Aldrei entende que a clave sería mellorar o transporte metropolitano e habilitar aparcamentos en orixe nos concellos limítrofes. Pois se logramos ter ali aparcamentos digamos en orixe e ter un transporte metropolitano, creo que falaba tamén o conselleiro antes, ter un transporte metropolitano rápido, eficaz e con un precio asequible, pois estamos evitando que nos entren vehículos na cidade. O edil de Mobilidade recoñece que o éxito dos aparcadoiros de borde depende da vontade dos cidadáns e aposta por poñer en marcha campañas de concienciación. Albino Vázquez Aldrei explicou que o Concello está estudando o plan que lle foi remitido pola Xunta para facer as súas aportacións no caso dos estacionamentos de Compostela. O certo é que en Santiago levan moito tempo habilitados dous aparcadoiros de borde, o de Santa Marta e o de Salgueiriños, e nunca acabaron de ter éxito. Hoxe preguntámoslle aos composteláns cal creen que foi o fallo no caso deses estacionamentos. Creo que quizá non están moi publicitados e, aparte, non hai boas líneas de autobuses. A frecuencia non é moi boa. Eu vivo por ali e a verdad que a veces tens que esperar bastante tempo. E cando veño sitios determinados, realmente se busco aparcamento por os aparcamentos privados que hai por aí. Se encontro o sitio e deixo o coche, xa continuo. Pois non o sei, para a xente maior non son moi aceitados. Para a xente nova quizá sí, para a xente nova quere chegar tamén á porta. Entón, doble fila, todo isto, por comodidade. Ou non lo conoce. Como yo, por ejemplo, que no conocía ese sistema. Porque uno tiene el coche y dice, bueno, lo tengo es para mi comodidad, no lo tengo para cuidar de los demás. Es un poco incómodo porque uno viene para acá y no tiene dónde parar, no tiene ningún sitio para aparcar, pero es un poco incómodo dejar el coche ya en San Cayetano y venirse un autobús hasta aquí. Dice, bueno, pues quiero el coche entonces. E tamén lles preguntamos por unha das apostas que fai a Xunta para mellorar o tráfico nas sete grandes cidades. O carpooling trátase, explicaba o concelleiro de Medio Ambiente, de fomentar que os cidadáns compartamos coche para vir a traballar. Así valoran os composteláns esa proposta. Pois para traballar eu dependo do coche, non sin compañeros, sin nada. Teño que coxer o coche unha hora, pois como traballo a turnos, non teño posibilidades de compartir nada. Si, eu en algún traballo si compartín coche con algún compañeiro. Yo creo que non fai falta que a Xunta o plantese. Tal como vamos, era necesario.
Lo del coche compartido yo creo que es una cosa personal, pero bueno, en los tiempos que corren pues creo que estaría bien compartir un poquito más el coche. Ya por el tema de aparcamiento, porque cada día te joden un poquito más con el tema de aparcar y con el temita de que si te vas un poquito de la hora te meten la multa muy, muy excesiva y bueno. Uno tiene el coche es para la comodidad de uno, ¿no? Entonces, no sé, yo no soy de aquí, no te puedo opinar con la gente de aquí, ¿no? Pero yo en mi caso sería un poco difícil, ¿no? Seguimos falando de tráfico, pero agora das súas consecuencias pro medio ambiente. É que Verdegaia vén de demandar o Concello máis medidas para evitar a emisión de gases de efecto invernadoiro. Segundo o colectivo ecologista, os buses compostelans permanecen nas paradas con motor encendido máis de 15 minutos. Mientras que concellos como de Madrid están a aplicar medidas muy agresivas para reducir la emisión de gases de efecto invernadoiro, en Santiago no avanzamos en esta materia. O iso é o que denuncia Verdegaia. O colectivo ecologista explica que en la capital de España habrá multas para los coches que permanezcan encendidos cuando estén aparcados y o que se recade con esas sanciones investirás en la promoción de uso de la bicicleta. Frente a iso, en Compostela, los buses pueden estar parados con motor en marcha más de 15 minutos. Por exemplo, en Madrid vai se multar as persoas que teñen o motor prendido do coche, incluso os particulares, entón, por suposto, pois os autobuses públicos. En cambio, aquí están prendidos máis de 15 minutos e non hai ninguna medida contra iso, e tamén os particulares, que tamén temos un pouco o cambio na conciencia da xente. Verdegaia tamén critica que o goberno local suspendera o servizo de aluguer de bicicletas por ser pouco rentable. A entidade ecologista lembra que o 65% do monóxido de carbono das cidades procede do tráfico rodado. Segundo os datos que manexa este colectivo, a contaminación causa 16.000 mortes prematuras ao ano, o que supón 3 veces máis falecementos que por accidentes de tráfico. E mentres o BNG expresaba hoxe a súa preocupación pola proliferación de establecementos de hostelería ilegais, os nacionalistas van levar este asunto próximo pleno da corporación para demandarlle ao goberno local que poña en coñecemento da Xunta as infraccións que detecte. Pro bloque, non hai máis que dar unha volta pola Praza do Obradoiro para comprobar que esa oferta existe. En Santiago hai 12.000 prazas hoteleiras legais, estímase cunhas 3.000 non autorizadas. O dato daba o esta mañá o voceiro municipal do BNG para alertar das consecuencias dunha práctica cada vez máis extendida. Rubén Cel explica que estes establecementos ilegais non son só competencia desleal para os hostaleiros, senón que tamén perxudican as arcas públicas. Unha menor recadación para as administracións públicas e unha maior precarización laboral dun sector que xa de por sí pois ten unha ampla precarización. En segundo lugar, unha mala imaxe da cidade e un baixón do listón dos estándares de calidade nos servicios e na atención que se presta ás persoas que nos visitan. A Xunta é a que ten competencias para lle poñer freo a esta práctica, pero BNG quere que o Concello poña tamén da súa parte. Por iso os nacionalistas levarán ao próximo pleno unha moción instando o goberno local a denunciar estes casos. Doutra banda, o Bloque quere que o Executivo aclare na vindeira sesión se este ano vai organizar ou non o certame Santiago Etapas, habida conta do éxito de edicións anteriores. Pois conseguiu nada máis e nada menos que a venda de 30.000 tapas, o que implicaba unha media de consumo diario de en torno a 1.800 tapas o día, a implicación de cerca de 100 establecementos. O BNG formula esta pregunta só un día despois de que votara andar o Tapeate Compostela, un certame semellante ao Santiago Etapas, auspiciado por un grupo dos taleiros compostelans. Pois non os hostaleiros do Tapeate Compostela, senón os responsables dos 4 establecementos situados na Praza da Quintana, están detrás de 2 concertos cos que se vai completar a programación do Apóstolo. O primeiro deles será o Venres 27, cun cartel protagonizado polo gaiteiro Xosé Manuel Budiño, do que tamén forman parte outros grandes nomes da música de raíz como Uxía ou Kepa Junquera. O goberno local fixeralle un chamamento aos hostaleiros da cidade para que poñan o seu grande area nas festas do Apóstolo e os primeiros en responder foron o Pab La Quintana, o Café Bar El Santiagués, o restaurante Crepería e o Café Literarios. Os 4 establecementos organizaron 2 concertos que completan o programa do Concello os días 27 e 30 de xullo na Praza da Quintana.
No primeiro deles, o protagonista será Xosé Manuel Budiño. Fai 8 anos que non toco na Quintana e tiña moitas ganas de volver, de voltar con este novo disco que se chama Volta. Volta é un documental que fixemos por 4 continentes, viaxando por Oriente Próximo, por África, por América, estuvemos pois, en Buenos Aires, en México tamén, en toda Europa. E foi unha documental con un concerto que conseguimos gravar no Festival de Ortigueira e bueno, este é un pouco o paquete do disco Volta. Budiño estará acompañado no escenario por Kepa Junquera, Uxía e os pandereteiros O Fiadeiro. O cartel do día completará Nova Amonde, Lamasé Romero e Astarot. As entradas para o concerto custan 6 euros, dos que un irá para a Asociación Española contra o Cancro. En canto ao concerto do día 30, de entrada libre, correrá a cargo de 8 DJs do colectivo Ibiza Music. Cos 2 recitais, os hostaleiros queren contribuir a manter unhas festas do Apóstolo de primeiro nivel. Entre todos, considero que podemos facer que as festas, xa que o Concello non dispoñe do capital que dispoñía antiguamente, pois que teñamos unhas festas aquí en Santiago pois, ao nivel que é as festas do Apóstolo de Santiago. Ademais de organizar os concertos, os 4 establecementos hostaleiros da Quintana achegaranlle ao Concello 6.000 euros para gastos de produción. O concelleiro de festas, Francisco Noia, amosouse moi agradecido con esta colaboración. O edil invitou a outros empresarios a seguir o exemplo e explicou que os que o fagan poderán colgar nos seus negocios estes cartéis que recoñecen a súa aportación ás festas. De seguro que este concerto crea expectación, pero non tanta como a exposición ao público do Códice Calixtino. O arcebispado de Santiago informou hoxe de que o libro poderase ver no Pazo de Xelmírez, pero só durante 2 días. Será nunha mostra que abrirá as súas portas a finais deste mes de xullo ou principios de agosto nesta sala que o domingo albergará o acto de devolución do Códice á Catedral. O original só estará un par de días na exposición e despois será substituído por un facsímil. Por certo, que hoxe rematou o reconto do diñeiro que lle foi intervido a Manuel Fernández Castiñeiras, autor confeso do roubo do Códice. En total, a cifra chega a 1.700.000 euros e algo máis de 30.000 dólares. Doutra banda, o xuíz do caso, José Antonio Vázquez Taín, acordou hoxe deixar en liberdade provisional a muller do electricista imputada por branqueo de capitais e delito contra a intimidade das persoas. A Cámara de Comercio e a Universidade de Santiago van colaborar para facilitarlle as prácticas aos alumnos de Económicas Empresariais. Este acordo fixose patente esta mañá, casi natura dun convenio de colaboración entre ambas dúas entidades. Deste xeito, adecúanse estes graos ás obrigas do Plan Boloña. Os alumnos de Ciencias Económicas e Empresariais da USC poderán facer prácticas en empresas asociadas á Cámara de Comercio a partir do curso que ven. Así quedou plasmado no convenio de colaboración asinado hoxe entre o reitor da Universidade, Juan Casares Long, e o presidente da entidade cameral Compostela, Jesús Asorei. Este último salientaba a importancia de que os novos licenciados coñezan de primeira man como funciona unha empresa por dentro. Pode haber desde dentro o funcionamento da propia empresa e desa maneira ser capaces de, que xa estamos traballando pois, co tema de viveiro de empresa e co tema de incluso de charlas na propia Cámara, tanto nos centros de formación como incluso dentro da propia universidade, pois para incitar a creación de empresa e ao emprendemento por parte dos futuros profesionais. Nesta liña tamén incidiu o reitor que aseguraba que a universidade leva tempo dando pasos para que a institución non este alonxada do mundo empresarial. Agora, o discurso de que a universidade está alonxada da sociedade, ou máis que da sociedade en xeral, do mundo empresarial, do mundo industrial, pois se algunha vez estuvo justificada, que eu non vou a decir que algunha vez non estivera justificada, agora deixa de estarlo completamente. De momento, descoñécese cantas empresas e cantos alumnos poderán beneficiarse deste acordo, que marca un máximo de 150 horas de prácticas por estudante. E achegámoslle a algunhas suxestións para o seu tempo libre na nosa axenda cultural.
Imos coñecer tamén que nos depara o tempo pros vindeiros días. A información vennos de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos alternando nubes e claros na metade norte, sen descartar algún chubasco illado e ceos despexados na metade sur. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas non cambiarán. No xoves haberá bancos de néboa matinais no interior que darán paso a ceos pouco anubrados. As temperaturas máximas subirán lixeiramente e os ventos serán frouxos do norte. Unha fronte fría atravesará Galicia no venres, deixando ceos moi anubrados, con chuvias localmente moderadas. Os ventos serán do sudoeste, fortes no litoral e moderados no resto, e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos alternando nubes e claros con menos nubes pola tarde. O vento será frouxo de dirección variable pola mañá e do norte pola tarde. E as temperaturas manteránse sen cambios significativos. Os ceos alternarán nubes e claros nos xoves e o vento será frouxo de dirección variable pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas irán en lixeiro ascenso. No venres, os ceos estarán moi anubrados con precipitacións intermitentes a partir das horas centrais do día. O vento soprará do sudoeste, frouxo pola mañá e moderado pola tarde, e as temperaturas irán en moderado descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas unhas felicitacións e cumpreanos e regresamos co preguntoiro, non se movan.